Ola, somos Cristina Mario e Kleiber e hoxe imos falar sobre as respostas que recibimos sobre unha encuesta que fixemos sobre a Candeloria. Estas enquisas fixemos ya aos nosos familiares e nelas podemos observar como a xente da vila coñece esta festividade independentemente de se a celebra máis ou menos, pero xa idos a concellos próximos, como pode ser Cervantes, sí que saben a existencia desta festividade, mas non a celebran e nunca a celebraron. E tamén obtivemos o resultado nunha enquisa dunha persoa do País Vasco que sí sabe da existencia da festividade, pero nunca a celebrou nin tampouco sabe como se celebra. Hai distintas respostas sobre a Candeloria. Hai familias que orientan máis ao tema religioso e outras ao fin do inverno. Unha das preguntas era a relación que tiña o lume cas candelas. Puxeron que creían que as candelas significaban o fin da oscuridade e, polo tanto, tamén o fin do inverno e o comezo da primavera. Y en esta festividad realizase una procesión na cal a xente sae pola vida con candeas coa Virxe. Antigamente esta festividad celebraban os matrimonios que se casaran o ano anterior. Pois isto é todo. Esperemos que vos guste. Y espero que visiten el blog de EDL.